Ola a todos e benvidos a outro obradoiro de chefs de verán. Hoxe imos a preparar uns bocatas que son estupendos para comer na praia, no campo ou onde queiramos, vamos, ou para unha boa merenda ou unha cea coa familia e cos amigos. Imos a facer dous diferentes. O primeiro deles é un bocata ou un sándwich, como vos queirades, que leva fiambre de pavo e leva mazán. Xa veredes que rico queda. E logo ímolo xuntar todo cunha salsa que leva maionesa e ketchup. E aquí temos dous bolos de pan, que, bueno, neste caso son dous bolos de pan de centeo, pero podedes utilizar o pan que máis vos guste. Se queredes pan de molde, pois pan de molde, ou se non, pois un pan máis artesán. Eso xa ao gusto. Eu dou-vos as ideas e logo vos xa como máis vos guste. O primeiro que imos a facer para preparar o recheo deste bocata vai a ser pelar a mazán. Collemos unha mazán, aquí tiña unha pequeniña, e ímola pelando. Tende cuidado aquí co coitelo, pedid axuda. Vamos a matar. Eu penso que con unha metade xa nos chega. Vamos a quitar por aquí as tomas e ímonos a quedar con esta metade. Picamos o corazón. Insisto, cuidado cos coitelos, estas partes que son un poquinho máis perigosas, pedid axuda a unha persoa adulta. Agora temos unha metade que non é suficiente e ímola a trocear en cachiños moi pequenos. Vou cambiar o coitelo, que este resulta moito máis cómodo. Ahora sí. Si vemos que nos queda un pouco máis grande, volvemos a trocear. Canto máis pequeniño, mellor nos quedará o recheo. A mazá o que fai é dar un toque crujiente ao noso bocata. Ese toque que queda super ben. Botamos todo na punta. E agora facemos o mesmo co fiambre de pavo. En este caso eu collí fiambre de pavo do que ven braseado, porque penso que lle dá un toque un poquinho máis rico. Pero bueno, o que máis vos guste. Valdría pavo, polo, xamón, eso xa ao gusto de cada un. E facemos o mesmo, cortámolo en anaquiños pequeniños. Vou cortar primeiro así en tiras. Logo o outro xeito. Isto incluso poderíades facer cas mans. Recordade que antes de empezar a cociñar temos que lavar moi ben as mans, vale? Picámoslo pequeniño, canto máis pequeno, mellor. Mais ou menos. Eu penso que estaría listo. E xuntámoslo coa mazán. Temos un paño e pasamos. Ben, poñemos aquí e cunha culler removemos todo ben. Así, máis ou menos. Agora falta a salsa. A salsa que imos botar o noso bocata é unha salsa rosa. Aquí temos máis ou menos 2 culleradas grandes de maionesa e imos a mezclar con unha cullerada de ketchup.
vaso. Perfecto. E agora botamos a salsa rosa na punta onde tiñamos o recheo. Evitamos ben que non quede nada. Sabedes que a comida non se pode tirar. Así. E agora removemos todo ben, con cuidado, con paciencia, hasta que todos os ingredientes estén ben integrados. Unha vez que nos queda unha pasta máis ou menos como esta, pois xa estaría, vale? Agora o que temos que facer é encher os nosos bocados. Como vos decía, eu tiña estes pans de centeo, que son pans artesáns, pero podedes empregar o pan que máis vos guste, incluso o pan de molde, quedaría genial. Entón, abrimos e imos botando o noso recheo. Estiremoslo coa axuda da culler, pouco a pouco, con paciencia. Así, máis ou menos, e tapamos. E os nosos bocatas. Pois xa temos uns bocatas perfectos de pavo e mazán. Imos facer agora outros sándwiches ou outros bocatas diferentes. Ben, xa estamos de volta con todo limpo e preparado para facer o segundo dos recheos. Aquí teño xa no platos que fixemos antes e imos a preparar outro recheo diferente. Imos a necesitar uns pauciños de cabrexo, 4 neste caso, un ovo que xa teño cocido, un cachiño pequeno de tomate e de cebola, así como un cuarto máis ou menos. Eu tiña este cachiño de tomate e cebola que me sobrou dunha ensalada, pois entonces xa me sirve. Cebola pode ser esta que é roxa ou pode ser da branca, daría igual. E de salsa imos a empregar maionesa, como fixemos antes, 2 cucharadas xenerosas, e en vez de ketchup imos a empregar mostaza. Eu tiña desta na casa que se chama mostaza antiga, pero vale calquera mostaza que teñamos, vale? E pan, pois tiña estes boliños. Pero como vos decía, se non tendes este pan, pois empregamos pan de molde, que nos vai a quedar igual de rico. Pois ben, como fixemos antes, o que temos que facer é picar moi pequeno, en este caso, os paus de cangrexo, o ovo cocido, a cebola e o tomate, e logo xuntalo todo moi ben coas salsas. Empezamos, por exemplo, cos paus de cangrexo. Xuntámolos todos, e co coitelo, imos a trocear, moi pequeniños. Recordade cos coitelos moito cuidado. Pois así, con paciencia, porque así, se picamos moi pequeno, vai nos a quedar moito mellor. Eu penso que xa está, así. Recollémolo todo e botámolo na nosa rupa. Imos agora, pois, co ovo cocido, por exemplo. Temos a metade. Para cocer o ovo, sabedes que é moi sinxelo, simplemente temos que poñer un pazo con agua fría e cando esta empeza a ferver, deixámolo uns 12 minutos, máis ou menos. Sabemos que a auga empeza a ferver cando empeza a facer burbuliñas. Picamos o ovo tamén así pequechiño. Se temos na casa, por exemplo, unha picadora, poderíamos empregar para facer este tipo de recheos. Sería moito máis rápido, pero bueno, xa vedes que non nos leva nada de tempo. Botamos o ovo
e removemos todo. Imos agora co tomate. En anacos ben pequenos. Así, despaciño. Penso que xa estaría. Se veis que algún anaco nos queda un poquinho máis grande, damos outro corte e listo. Para a cunca. E removemos. E agora, por último, a cebolla. En anacos pequeniños. E xa teníamos. Botamos a nosa cunca. E removemos. Retiramos esto. Pasamos de aquí un pouco o pano. E agora mesturamos as salsas, igual que fixemos antes. Primeiro botamos a mostaza, mesturámola con mayonesa. Mirade que boa pinta con eses grans. E unha vez que está todo, para dentro da pinta, que non quede nada no vaso. Aproveitamos ben. Agora mesturamos todo pouco a pouco, sin que nos caiga nada. Despacino. Se cando fagamos o recheo vemos que nos queda un pouco seco, poderíamos añadir máis mayonesa ou máis mostaza, como queiramos. Pero penso que neste caso queda perfecto. Unha vez que nos queda así, pasamos a encher os nosos panes. Como fixemos antes, cortamos, sendo ben xenerosos, porque canto máis recheo, máis rico nos van a quedar. Tapamos e aplastamos un pouquinho. E agora aplastamos aquí. E agora ímolo a cortar. Ímolo así aquí. Eu penso que podemos partir así de medio para que podades ver o recheo. Mirade que pinta. Ímolo a colocar así aquí cos outros que tenemos feitos. E este facemos o mesmo. Así. Así. Vamos aquí. Mirade que boa pinta teñen os recheos que fixemos. Pois nada, aquí vos queda unha idea perfecta para facer uns bocatas, pois, como vos decía, para salir á praia ou campo, ou incluso unha super merenda ou unha super cea cos amigos ou coa familia. Pois moitas gracias e vémonos no próximo obradoiro de Pequechefs de Verán. Adeus!